Que tal? Moi boas tardes, moi benvidos a Conexión Galicia, o seu faladoiro, o seu programa de actualidade, de debate que facemos dende Madrid para Galicia con xornalistas galegos, residentes e traballadores aquí na capital. Son as 6:30 en punto, se nos seguen pola G2 e queren repetir, queren máis, pois non teñan problema, porque esta noite na canle principal da Televisión de Galicia e, por suposto, tamén nas nosas redes sociais. Hoxe, día 25 de novembro, celebrase o Día contra a Violencia da Muller, pero antes, para chegar a este día, pasamos por unha semana que poderíamos calificar de calvario xudicial pro goberno, con dúas datas especialmente relevantes. O 19 de novembro, mércores, cando soubemos dese informe da UCO que deixou cao o que fora secretario de Organización do Partido Socialista, ese mesmo día coñecíamos tamén que pedíanse tamén ata 24 meses de prisión para o exministro Ábalos por parte de Anticorrupción, e o día 20 de novembro chegou o golpe final. O fiscal xeral do Estado condenado. De todo isto falamos cos nosos convidados. Vaya semana, Pilar Cernuda. Horrible. Yo no recuerdo ninguna semana, ya no solamente complicada, sino de amarga. Yo siento una profundísima amargura mezclada con vergüenza y hasta con un poco de miedo. Con un poco de miedo. María Jamardo, xornalista del Debate. Medo? Pois debe ser ti, Pilar, porque o goberno empregou rapidamente o contrarrelato do golpismo xudicial, saiu con esa tromba, non, de opinións e parece que non estaba demasiado afectado. Era algo xa... Por iso tengo amargura. Claro, non, a pena é para todos porque efectivamente é un dano institucional importante para a Fiscalía Xeral do Estado, con independencia do goberno no poder agora mesmo, pero evidentemente a reacción foi a que foi, non? Iván Gil, xornalista del periódico, como van os ánimos por aquí? Boa tarde, María. Bueno, pois vou dar un pouco unha nota un pouco máis optimista, non? Quero decir, eu creo que levamos unha legislatura así que se acaba o mundo, pero eu creo que ainda mañá sairá o sol seguramente. Paula Chouza, xornalista del País, confiamos nese sol? Sí, confiamos nese sol e imos manter a calma, que creo que ás veces faltan os políticos e tamén a todos os analistas, ás veces nos falta un pouquiño de calma, é certo, sí. Vale, imos ir coa noticia do día, do mes e posiblemente do ano. Fiscal xeral do Estado, pero antes xa temos nova fiscal xeral do Estado. Teresa Pera Mato sustitúe a García Ortiz, segue prácticamente a mesma liña do coñecido como bloque progresista feminista, defendeu tamén a lei do só sí e sí. Unha valoración moi pequena vou vos pedir sobre esta nova figura que aparece agora no escenario. Pilar. Tiene una experiencia profesional muy buena. Todo el mundo, unos y otros han dicho que es una persona verdaderamente con una trayectoria impecable, y algunos ya empiezan a criticar el hecho de que pertenezca a la asociación progresista. Vamos, cualquiera que haya hecho información o que siga las peripecias judiciales, todos los fiscales generales, los gobiernos que les han nombrado, han cogido a alguien de su cuerda, evidentemente. Luego yo, de momento, me quedo con esa versión, que es una señora que no parece, que no es una analfabeta, y vamos a dar un voto de confianza, ¿no? De momento, bienvenida. Imos aló. Iván Gil, así unha breve tamén reflexión. Sí, bueno, eu creo que houve moita cautela, non, nos grupos políticos, excepto algunhas voces discordantes ás de sempre, pero tamén nas asociacións de fiscais, na mayoritaria, etc. Bueno, unha compañeira de carreira, unha experiencia dilatada profesionalmente, eu creo que máis que idónea, pero bueno, o contexto é o contexto e seguramente non se lle vai pasar unha. María Jamardo, non se lle vai pasar unha. Bueno, o Consello Xeral do Poder Xudicial ten que emitir ese informe, non? De idoneidade. O primeiro en acadar a inidoneidade foi o seu predecesor, agora condenado na Sala Segunda do Penal. Eu son bastante máis crítica con perfil da nova Fiscal Xeral do Estado, entre outras cousas, porque fun quen contei hai un ano, exactamente, o 19 de decembro de 2024, esa maniobra no último Consello Fiscal de García Ortiz do ano pasado, esa maniobra para nomear a Teresa Pera Mato como xefa penal
do Tribunal Supremo dentro da Fiscalía Xeral do Estado como fiscal de sala da Sala do Penal do Tribunal Supremo fronte a, creo que lembrar que eran 6 candidatos contando a ela, 4 deles estaban mellor posicionados por trayectoria, por experiencia para o cargo, por posto no escalafón da carreira fiscal. Que impulsou a García Ortiz a nomearla? A afinidade, obviamente, ideolóxica, que ela foi tamén presidenta da Unión Progresista de Fiscales, como foran no pasado tanto Dolores Delgado como García Ortiz, séguese esa linde por parte do goberno. Por último, que é definida polos seus compañeiros, naquel intre, non agora, como unha integrista ideolóxica en materia de violencia de xénero. Carai, Paula Chouza. Bueno, veremos o que di mañá o Consello Xeral do Poder Xudicial, pero é certo que o PP hoxe foi moi cauteloso, unha rareza nestes días. Creo que a mensaxe que manda o Goberno é contundente no día da eliminación para a eliminación da violencia contra as mulleres, que é difícil de dicir. Creo que o fai de maneira ademais intencionada, igual que outro día condenado fiscal xeral coñeceuse o día do aniversario do 50 aniversario da morte de Franco. Entón veremos o que di, pero bueno, de entrada 35 anos de experiencia e unha muller que se destaca pola loita dos dereitos feministas. O fiscal xeral do Estado ata o xoves era o primeiro fiscal xeral do Estado sentado no banco dos acusados. A partir desa data convértese García Ortiz no primeiro fiscal xeral do Estado condenado 2 anos de inhabilitación como fiscal xeral, o pagamento dunha multa de 7.200 euros e 10.000 para González Amador, a parella de Díaz Ayuso. O luns dimite, cesa do seu cargo, alo menos cunha carta que lle envía o ministro Bolaños. Pilar Cernuda, era preciso chegar ata este momento? Vamos a ver, lo que sé, él quiso dimitir hace meses y fue Bolaños el que dijo que no, y me imagino que Bolaños lo transmite a través del presidente de gobierno. Pero vamos, quiero decir que todos en una situación que nos hemos encontrado incómodos y que con una instrucción de nuestro superior, si va contra nuestros principios, la mantienes, ¿no? Es como cuando tú quieres cesar o dimitir, es decir, pero vamos, me llega por 2 sitios distintos y de gente que lo conoce muy bien y que estos meses lo ha pasado muy mal por todas las críticas que ha habido. Yo creo que además deja en una situación muy incómoda a su sustituta, que además es íntima amiga suya. No solamente amiga suya, sino que le ha ayudado mucho en su carrera profesional, como acaba de recordar María, pues porque la nueva fiscal general ya contaminada con todas las comillas que queramos ponerles, ¿no? Primero porque es amiga de la anterior fiscal general, porque pertenecen los dos o pertenecían a la misma asociación y porque ha sido un fiscal que en los últimos meses no ha tenido una actitud nada ejemplar respecto a cómo ha ejercido su cargo, ¿no? Ha dejado, la verdad, que a la Fiscalía bajo las patas de los caballos, ¿no? La imagen en este momento es pésima y va a tener que hacer un gran esfuerzo la nueva fiscal general para intentar remontar la imagen que tiene en este momento en la Fiscalía. Iván, entonces, claro. Crees que debería ter dimitido o agardar ata o luns? Sorprendeu a noticia do luns? Sí, bueno, a mí non me sorprendeu, a verdade. Sí que é certo que, bueno, o suizo, veremos a sentencia, non? Pero sí que por as declaracións, sobre todo de compañeros xornalistas, parecía que non había probas indiciarias, máis alá das indiciarias, perdón, probas desa revelación de secretos. En ese sentido sí me sorprendeu, pero, bueno, eu quero lembrar tamén, sobre todo os compañeros que fan tribunales, vaya por diante o seu traballo, que, bueno, cando se soupo que Sala o iba a xulgar e quen o iba a xulgar, pois xa se facían as cábalas, non? 5-2. Bueno, 5 conservadores, 2 progresistas, así foi como quedou. Habitualmente sempre se intentan que as sentencias sexan por unanimidade, ou intentábase. Hoxe en día, eu creo que está todo a propia xustiza tan polarizada que se poden dar resultados antes de que se emitan as sentencias, como pasou nesta situación. A metade do xuizo, o presidente do goberno concedía unha entrevista a un medio de comunicación, o teu medio de comunicación, sostiña a inocencia do fiscal xeral do Estado, pero meses atrás xa o escoitamos dicir o que xa é un clásico. ¿Quién va a pedir disculpas? ¿Quién va a pedir perdón al fiscal general del Estado? ¿Quién lo va a hacer?
Quen ten que pedir perdón agora, María? Eu penso que o perdón que hai que pedir por parte de García Ortiz os seus compañeros de carreira, porque estiveron sentados no banquiño dos acusados con el durante moitos meses dende a súa imputación formal. Os membros da institución pediron por activa, por pasiva, de todos os modos, de todos os xeitos, incluso con el diante, lembro o congreso anual do ano pasado, non este último que ten acontecido esta pasada fin de semana en Santiago, senón o anterior, en o que estivo invitado a ese consello que fan anualmente a Asociación Mayoritaria de Fiscales, na que a súa presidenta Cristina Dexeus, ao final do seu discurso de peche, pediulle con el ao lado: ten que dimitir, señor fiscal xeral. El reía, aplaudiu, incluso a súa petición de dimisión, era algo insólito, pero bueno, aí continuou, non? Entón, penso que o perdón é efectivamente o dano institucional, que vai moito tempo, vai custar moito tempo en repoñer de cara á opinión pública, non? Polo demais, bueno, aquí houbo evidentemente unha decisión xudicial que deriva dunha utilización política dunha institución do Estado, non do Goberno. Malia que o presidente do Goberno tivera dito que a Fiscalía de quen depende, é certo que a nombra o Goberno de turno, pero é a Fiscalía Xeral do Estado. Entón ten que estar á altura do que exixe o Estado, non o Goberno de turno ou as súas premisas, non? Ese fallo anticipado do presidente do Goberno só avanzaba o que viña despois, o que eu dicía ao comenzo deste programa, ese relato de golpismo xudicial, esas críticas directas aos magistrados que compoñen a sala, 7 magistrados dos que eu sento discrepar con meu compañeiro Iván Xil, pero malia os 2 votos particulares anunciados polas xuezas Ana Ferrer e Susana Polo, hai 2 magistrados máis que non son sospeitosos de ser conservadores, como se lle atribúe o señor Verdugo e o señor del Moral, firmaron as sentencias condenatorias da Gürtel e outras causas de tinte político, se se quere ler, contra o Partido Popular, e non son especialmente significados cara dos eixos que se trata de encaixar os magistrados do Supremo. Entón, bueno, eso de que as cábalas estaban feitas, demais. Unha única observación, porque todavía estamos a esperas de coñecer o fondo da sentencia, claro. Por onde vai, bueno, o 417.1 do Código Penal, que foi o artigo empregado pola Sala Segunda para condenar o fiscal xeral, fala de revelación de datos reservados por parte dunha autoridade ou funcionario público que por mor do seu cargo, é dicir, por ser fiscal xeral do Estado, tivo acceso a eles e que os revelou sen ter por que facelo. Quero lembrar que o deber de confidencialidade sobre eses datos afectaba ao fiscal xeral ou a calqueira outro autoridade ou funcionario aínda que estivesen na prensa. Os xornalistas temos unha función de información e demais, pero a Fiscalía non pode vulnerar ese deber de confidencialidade aínda que, como dicía o fiscal xeral, se trate de revertir un relato que non é obriga da Fiscalía a revertir ningún relato. Eso está noutros planos, noutros eidos, pero a Fiscalía ten que facer o cumplimento da legalidade. Aquí non se cumpliu. Paula. Bueno, eu creo que efectivamente o principal reto de Teresa Peramato é recompoñer esa quebra que hai na confianza da institución, que a institución quedou claramente dañada. Penso que García Ortiz tiña que ter dimitido para non poñer a institución precisamente nesa posición. Tiñamos todos os ollos de Europa tamén sobre a sentenza e haberá que ver como está redactada e que é o que se define os fundamentos xurídicos da condena, porque agora mesmo non sabemos se o fiscal xeral do Estado ten sido condenado por a filtración do mail do abogado de González Amador, a parella da presidenta Isabel Díaz Ayuso, ou pola nota de prensa para desmentir ese bulo confesado polo xefe de gabinete da presidenta, Miguel Ángel Rodríguez, ou que? Entón non sabemos, non temos eses indicios. Eu creo que nun caso como este tan grave, que efectivamente dañou tanto, como estamos dicindo, a imaxe da Fiscalía en todo o mundo, da Fiscalía Española, quero dicir, tería sido moito mellor coñecer o detalle da sentenza antes de ter a condena simplemente, porque dá lugar a moitas elucubracións e a que non teñamos claro e tamén a fomentar, se queredes, o relato do golpismo xudicial, etc. Pero o certo é que faltan datos.
faltan datos. Eu, como falábamos antes tamén, non creo que sea bo tampouco dende o goberno falar de golpismo xudicial. Creo que estamos nun momento dunha forte polarización política na que deberíamos estar todos moito máis calmados. Unha cousa tamén é falar de golpismo xudicial e facer unha crítica xeralizada e outra chamar ás manifestacións, que tamén vin estes días moita xente levarse as mans á cabeza polas palabras de Yolanda Díaz. Bueno, tampouco hai que criminalizar a protesta e as manifestacións e os movementos sociais, que creo que é o que levan esas críticas, pero, bueno, creo que faltan moitos datos e haberá que ver nos próximos días, porque deronse moita presa en publicar, digamos, a condena, en dar a coñecer a condena, pero non vemos aínda o fallo. Bueno, coñecimos o fallo. Unha cousiña, solo Pilar, que estaba agardando, e vai María, veña. Un matiz que... Vai Pilar, un segundo. Dos cosas muy breves. Primero, contestando a lo que preguntaba el presidente del Gobierno, ¿quién le va a pedir perdón al fiscal general? Que se lo tiene que pedir es él. Porque si... el fiscal general podía defenderse. Es decir, él mismo se ha metido en esta dinámica. Al borrar el teléfono, todos sospechamos que estaba borrando las pruebas que le culpabilizan. Pero hay otro elemento. Al borrar el teléfono, estaba borrando las pruebas de su inocencia. Luego, claro, es decir, las pruebas de que él no filtró las informaciones estaban en su teléfono y en su correo y el correo electrónico. Porque esos son los que demuestran, mire usted, yo no he llamado a nadie, ningún periodista. O sea que eso, el presidente del Gobierno tenía que tener en cuenta que es él mismo que le ha metido en esta dinámica y el propio fiscal general que ha tenido una torpeza inaudita. Lo de la filtración. La filtración efectivamente nos ha chocado a todos, pero, hombre, ayer y hoy hemos hablado todos con magistrados del Supremo, todos, porque queremos saber qué estaba pasando. Primero, no es la primera vez que ocurre y además no es ilegal. Ha habido casos, todo el mundo está mencionando, tú pones como ejemplo, Asunta y los ERE. ¿Por qué se filtró? Porque sería una anomalía, es decir, esta Sala Segunda del Supremo lo que estaba viendo era juzgando a alguien a quien se acusaba de haber filtrado algo que no puede filtrar. Solo faltaba que si hay dos ¿cómo se llama? Discrepancias, ¿no? ¿Cómo se llaman? Votos particulares, que se filtrara alguna de ellas, porque entonces vaya papelón en esa Sala Segunda, que es una sala de muchísimo prestigio, la Sala de lo Penal, vaya papelón, si esa sala que está juzgando a alguien por una posible filtración, se filtra algo desde esa sala. Y eso es lo que ha provocado que primero dieran la sentencia e ahora se va a desarrollar. Creo que ías por aí, verdad, María? Sí, bueno, engadir, ademais do que di Pilar, que efectivamente tivera sido moi pouco axeitado, non? Que se filtrase a condea o fiscal xeral do Estado fora da institucionalidade propia da Oficina de Prensa do Tribunal Supremo, que algún compañeiro xornalista tivera información antes que os demais, precisamente nunha sentenza que o que está a condear é a revelación de segredos por parte dun fiscal xeral do Estado. Estaría moi feo, co cal a sala o que decidiu é, tras a votación, notificar o fallo, o apoio xurídico básico, que é ese tipo do 417.1 do Código Penal, e así quedar tranquilo para que todos tiveran a información ao mesmo tempo. Segundo, e non menos importante, non é a primeira vez, Pilar refería algúns temas penais, pero é que o Constitucional, que non é sospeitoso de vulnerar a información, o dereito de información, a legalidade na comunicación das sentenzas, faino constantemente. No Constitucional moitas veces comunícase e notifícase o fallo, o resultado da votación, un mínimo párrafo ou dous nunha nota institucional e 2 semanas despois, 3 días despois, 4 días despois, coñécese o fondo da sentenza, a sentenza íntegra ou incluso os votos particulares a esa sentenza. É dicir, non é nada anómalo, non? Aquí estáse a polo foco para aproveitar o relato político ata as últimas consecuencias. Non hai nada anómalo, non? Agradezo de verdade a mesura de hoxe, compañeiros, porque creo que lle dá unha lección a moitos dos políticos, porque sen ter coñecida xa a sentenza, o primeiro que escoitamos creo que foi a Óscar López dicindo vou morder a lingua para non dicir nada. Logo moitos ministros saíron en bloque a dicir pois acatamos pero non compartimos, inocente, e a última xa foi Yolanda Díaz. Escoiten.
Creo que ha llegado la hora de dar un paso adelante. Le pido a los españoles y a las españolas que se movilicen en defensa de la democracia, de la institucionalidad y del respeto institucional en nuestro país. Eran as palabras ás que se refería Paula Chouza antes. Hoxe, despois na rolda de prensa do Consello de Ministros, foi especialmente dura. A vicepresidenta fixo un gran fincapé nestas palabras. Que che parecen? Sí, bueno, eu creo que un goberno de coalición, distintos partidos dentro dun goberno, eu creo que Yolanda Díaz necesita marcar perfil. Use, como ben dicías, quedou moi patente na rolda de prensa despois do Consello de Ministros. A un lado Yolanda Díaz, a outro lado o señor Bolaños, que parece unha tertulia casi, replicábanse mutuamente, mentras Bolaños pedía institucionalidade, pedía sobre todo, aparte de non compartir a decisión, pero si respetala, acatala, como non pode ser de outra maneira, e tamén facía unha advertencia de non pôr en cuestión as institucións, ese risco que pode haber con esas movilizacións, mentras Yolanda Díaz puña en valor que había que defender a democracia. Eu creo que dou moi visible as dúas posicións, pero, bueno, como noutros temas, goberno de coalición, distintos perfiles, eu creo que se poden complementar. Paula. Eu coido que estamos en precampaña. Está clarísimo que xa os partidos estánse a preparar para o seguinte ciclo electoral que empeza agora en Extremadura. A semana que ven empeza a campaña e é certo que Yolanda Díaz non se xoga nada, pero ten que empezar a xogar xa, porque non hai moito tempo. Non sabemos canto, pero a xente ten que estar preparada. Cando fala de movilizacións, tampouco sabemos exactamente se está chamando as manifestacións ou precisamente a mobilizar o electorado de esquerdas, que ten un problema fundamental agora mesmo porque está na casa, escondido, esperando a que pase a tempestade. Entón, tamén me gustaría subliñar que unha cousa é manifestarse e outra chamar a rebelión. O que dicía antes, non confundamos tampouco, porque creo que isto nos leva a criminalizar a protesta. Ela fala de defender unha serie de dereitos e sempre fala de que agora estamos nesta, segundo a súa visión, nesta elección permanente en un montón de países entre unha opción autoritaria ou a democracia. Polo tanto, eu non sei ata que punto tamén vai por este sentido electoral a súa Pero chamouno golpe de Estado judicial. É responsable? Y es vicepresidenta del gobierno. Y además da a entender, no lo he dicho explícitamente, que los únicos que representan la democracia es el gobierno, el ejecutivo. Esta señora, vicepresidenta del gobierno, no sabe que la base de la democracia, el catón de la democracia, es el principio fundamental, es la separación de poderes entre el legislativo, el judicial y el judicial, el legislativo y el ejecutivo. Y el ejecutivo, que no sabían. Por eso, el ejecutivo, legislativo y judicial. Tenemos un presidente de gobierno que hace unos meses presumió de que él podía gobernar al margen del legislativo. Eso ya nos fue un toque de atención que nos asustó a unos cuantos. Y además es verdad, está gobernando al margen del Parlamento, no lleva las determinadas decisiones al Parlamento y algunas de ellas las lleva adelante cuando tenía que pasar obligatoriamente por el Parlamento y lo que hace es no llevarlas. Segundo, tenemos a una vicepresidenta del Gobierno que, además es muy torpe, porque podía haber dicho, pues vamos a movilizarnos este domingo por la mañana contra todo esto judicial que no estamos de acuerdo. Pero dice, hay que movilizarse. ¿Quiénes? ¿Cuándo? ¿Por qué? Es que tiene poquita cabeza, yo creo. Y luego, otra cosa que me parece inaudito es que hable de un golpe de Estado judicial. Es decir, se refiere al Tribunal Supremo. No conozco ningún país democrático, ninguno, en que desde el gobierno se esté acusando de golpismo al Tribunal Supremo. O sea, en este momento somos, no es que sienta avergonzada, es que somos la vergüenza de Europa, desde luego. Hablad con los corresponsales que están en Bruselas. O sea, están atónitos con lo que está pasando en España, con el propio presidente de gobierno manteniendo una vicepresidenta que acusa al Supremo de golpista porque no le gusta una decisión que ha hecho con todas las de la ley y siguiendo las normas con las que se rige la justicia. María, a todo isto hai que engadirlle que podería entrar en xogo o Tribunal Constitucional. Veremos a sentenza.
Eu aí son cauta, porque efectivamente penso que se o Tribunal Supremo condea o fiscal xeral por esa filtración ou por ese reflexo literal de contido reservado nos correos intercambiados entre o abogado do novio de Ayuso e o fiscal naquel intre encargado do caso, Julián Salto, nesa nota de prensa, é dicir, a nota de prensa no foco desa condea, non haberá discusión sobre borrado de móviles, filtración, se os periodistas dixeron a verdade. Por certo, un paréntese. Falouse moito da credibilidade dos periodistas, que o Supremo non lle deu credibilidade abondo a súa testemunha, dicindo que era inocente. Home, penso en mí, que non son, ni moitísimo menos aspiro a ser, magistrada do Tribunal Supremo. Pero se tivera que estar sentada nun estrado e tivera unha serie de señores que sentan a dar unha versión na que din que saben a verdade, pero non a van a contar, sé quen foi a fonte, pero non vou contalo, home, a credibilidade para mí queda mermada. Porque o resto das cosas que din pode ser certa ou non, pode ser interesada ou non, ou pode ser ao servicio da causa ou non. Entón, aí pareceme que o Supremo tiña bastante sinxelo ponderar a credibilidade dese relato de xente que vai dicir a verdade, pero que non a di completa porque non quere perxudicar a un terceiro que sabe que é o delincuente real e que está disposta a que un inocente asuma coa carga desa culpa. A min o que me parece máis relevante do que di a señora Yolanda Díaz, que tampouco é que sexa o adalí do respeto institucional que ela exixe, é precisamente que moitas veces a institucionalidade pasa por non mirar a outro lado. E Juan Lobato, que foi o único que tivo unha consecuencia política directa dentro, digamos, do eixo malvado que estaba a desmontar ese relato dun medio de comunicación, foi o que advertiu do perigo de empregar algo que non estaba publicado. Pero logo foi realmente laxo no xuizo. Sí, foi laxo, pero el foi o que, vendo pasalo delito, ou o presunto delito, por diante da súa cara, el dixo, isto eu, se non ten un respaldo, non o saco. E non falou de que o poidera filtrar a Inspección Fiscal de Facenda que tiña o expediente tributario, non falou de que o pudera filtrar a Abogacía do Estado, non falou de que o pudera filtrar alguén do xulgado donde estaba xa presentada unha querella por parte da Fiscalía, non, falou de isto vai parecer que o pasa a Fiscalía. A realidade é que aquí, eu quero rematar con isto, é que hai determinados sectores políticos, entre eles o goberno do que forma parte a señora Yolanda Díaz, que trataron de xustificar unha filtración dun fiscal xeral do Estado dicindo que só quería desmentir un bulo dun medio de comunicación. Pero que a lei non é iso. E o fiscal xeral do Estado, insisto, ten un papel institucional que lle impide revelar segredos, incluso aunque sexa para desmentir un bulo. Bulo que, ademais, podería ter desmentido dicindo simplemente a Fiscalía nega de maneira tallante que estas informacións que se están a publicar sobre o ofrecemento do pacto de conformidade ao novio da señora Isabel Díaz Ayuso tivera partido da Fiscalía, ou sexa certo. É dicir, era moi sinxelo emitir unha nota institucional sen ter a todo o aparato de Estado cargando sobre a privacidade e a confidencialidade dun cidadán particular, que isto non se nos pode esquecer. Aquí está falando a señora Yolanda Díaz dunha disyuntiva moi perigosa nun Estado de Dereito, que é ou democracia ou lei, non. É que sen lei e sen cumprimento da lei non hai democracia, señora Díaz. De todos modos, María, pola disyuntiva, non? Isto todo tamén hai que marcalo no que hai que marcar. Quero decir que vimos cun choque de trens entre o Supremo e o Legislativo e o Executivo desde fai varios anos, desde o momento en que se fixeron os indultos os líderes do procés, aí comenzou a haber un choque entre o Executivo e o Judicial. Logo, bueno, pois agora un choque no que o Executivo e agora mesmo ca amnistía, por exemplo, o Legislativo, a soberanía popular saca adiante unha norma e o Supremo intenta tumbala. Acabamos de ver que a amnistía, como Bruselas, estamos vendo como abogado xeral do Tribunal Superior de Justicia da Unión Europea está dicindo que non hai malversación, mentras o Supremo di que hai malversación para non aplicar a lei de amnistía.
Quero dicir que hai un choque de legitimidades. Eu isto é por enmarcalo, non me estou posicionando nin nun lado, nin outro. Totalmente, Iván. Pero os non hai un excesos... choque porque o Supremo non choca con ninguén. O Supremo aplica a lei. Hai excesos por ambas partes, Quen María. legisla? O Hai Supremo excesos por ou o ambas legislador? partes. O Supremo estáse excedendo a hora de vetar leis que veñen da soberanía popular Non e que é están soberanía popular, é soberanía nacional. e que están avaladas Soberanía nacional. por Bruselas, pero quero dicir, por enmarcar todo, onde No, ven avaladas isto. por Bruselas, Empezamos cos indultos, continuamos ca reforma do Código Penal. Mira, eu vou e seguimos discrepar, ca porque se amnistía. falamos... Pero discrepamos en 20 segundos, que quero cambiar de tema. Primeiro, o que legisla é o legislador, o que indulta é o goberno usou E a o súa que prerrogativa aplica- e ninguén lle dixo non vai poder usar a prerrogativa, por suposto fixo. O legislador quiso aprobar unha lei de amnistía, aprobou unha. O que quere agora o legislador e o executivo é que o Supremo aplique o que eles din, non, a aplicación da lei é do Supremo. E o que Se di uno se Bruselas, inmiscúe nunha o que di cousa, Bruselas, os demais María. demais. Importante, non é soberanía popular. Nacional. É soberanía nacional. E non é Bruselas a que avalia nada. De momento, o Tribunal de Xustiza da Unión Europea non dixo nada. É un abogado xeral, como pode ser o fiscal aquí, que pide cadea e despois o magistrado non acorda. É Luxemburgo. É importante ter conceptos claros para non confundir o que é Veña, que nos Europa pasaron eses co que é a 20 Xustiza segundos. Europea. É Imos- importante. Imos continuar. Que o comentábamos o comezo do programa. Dicíamos que mentres García Ortiz era condenado, pouquiño antes saía do cárcere, despois de 142 días, o exsecretario de Organización do Partido Socialista, Santos Cerdán, 142 días, e o primeiro que dixo saír foron estas palabras. Lo primero que quiero decir es que se están hablando muchas mentiras y hay muchas manipulaciones en cuanto a la interpretación que se hacen de los dos informes sobre mi persona. Yo confío que la verdad se imponga y que al final con esa verdad se haga justicia. Bueno, reitera a súa inocencia, como era de agardar. E pódese interpretar esta mensaxe como que non vai tirar da manta? Pode ser o único balón de oxígeno que sacou Pedro Sánchez esta semana? Ya le gustaría saberlo a Pedro Sánchez, porque hay unos nervios en el gobierno, no nervios, hay miedo. Hay miedo porque además esta filtración que ha habido ahora sobre la entrevista del presidente de gobierno con Otegi, que han desmentido los dos y que Skoltol que la ha confirmado, diciendo que él es el que llevó al presidente de gobierno y a Cerdán a la cita en un caserío. Vamos, en el PSOE, gente del PSOE, lo que tienen es miedo de que sea una llamada de atención de Koldo, decir, ojo conmigo, que como no me echéis una mano en esta situación que estoy tan complicada, yo puedo contar todo lo que sé de esto y de lo que vosotros no imagináis que sé. Entonces, eso es el miedo que tienen en este momento en el gobierno. E falta por coñecer o informe patrimonial de Santos Cerdán, que eso podería o levar de novo ao cárcere? Pues no lo sabemos. No lo sabemos, porque estamos en este momento hay mucha gente trabajando, sobre todo está la UCO, y algo debe ser gordo lo que tiene la UCO cuando el gobierno hace todo lo posible por descalificar su trabajo, ¿no? Y algunos de los ministros lo dicen abiertamente. Aquí está siendo muy lenguaraz Óscar López, que yo no entiendo cómo no le dan un toque decir, oye, cállate porque estás dejando al gobierno verdaderamente muy desprestigiado. No puede un ministro descalificar los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, sobre todo cuando estamos viviendo una situación tan complicada, ¿no? Yo no sé qué ha pasado con Cerdán, ya me gustaría. Él aparentemente es una persona muy seria hablando, pero lo que estamos viendo ahora es que ha estado en todas las cosas que están saliendo, no solamente como negociador, tiene mucho que ver con nombramientos, tiene mucho que ver con decisiones, es decir, tiene un poder, bueno, por otra parte es lógico, un secretario de organización tiene muchísimo poder, hay que recordar el poder que tenía también Ábalos, y la verdad es que es clave, y es clave averiguar exactamente qué ha hecho, con quién, para qué, y desde luego quién le mandaba, que le manda es el secretario general del partido. Ahora, no hay ninguna conexión entre las presuntas fechorías que está cometiendo y que tuviera algún tipo de instrucción por parte del presidente de gobierno. Eso es lo que estamos intentando saber, con lo cual más vale no precipitarse haciendo juicios de valor, ¿no? Paula Chouza, a figura de Santos Cerdán, como está afectando o goberno? Bueno, moitísimo, claramente, non? Estivo a piques de dimitir o presidente do goberno antes do verán e, aínda que agora teña decidido continuar e mesmo presentarse ás seguintes eleccións,
dende logo, bueno, os ollos de todos os socios están postos sobre o goberno e non sabemos ata cando vai durar a legislatura. Bueno, a liberación de Santos Cerdán responde a que unha vez feitos os rexistros consideran que o risco de destrucción de probas pois xa non ten tanta importancia e polo tanto sae de prisión, pero vamos, o informe que xustamente coñecíamos un día antes pois era claro, non? Apuntalando o seu papel central como enlace tamén entre Servinavar e Acciona e a Administración Pública con ese desvío de 180.000 euros, con todas esas conversas que tamén tiñan este carácter, o que xa nos estamos afacendo, pero que revelan tamén esa, bueno, falta de moralidade, digamos, de algúns responsables de cargos de responsabilidade non no goberno neste caso, senón no partido. Eu non sei ata que punto o PSOE está, digamos que, preocupado porque se poida probar algunha, bueno, que había unha financiación irregular, porque creo que eles están bastante convencidos de que non, pero que houbo uns poucos que se levaron moito diñeiro ou, bueno, ou X cantidades de diñeiro, sí que está... Polo de agora iso parece probado, non? Sí, parece bastante probado, e o que creo, que o que están amosando é que hai bastante, bueno, indignación, porque ademais isto pois fai moito dano en precampaña. María. Hai tantos frentes aquí do que falar. Santos Cerdán, estou de acordo con el, en que todos esperamos que a verdade prevaleza e a xustiza se aplique, como corresponde, pois claro. Cada un no seu sentido, non sei como espera el que sexa, pero falarán os tribunais, non? Aí estamos de acordo. Sobre os informes da UCO, falta coñecer todavía informe patrimonial económico de Santos Cerdán. Este era só unha parte desas conexións da súa empresa Servinavar, da que era socio o 45% e que non elevou a escritura pública, vaya vostede a saber por qué, non? Cando non hai nada que ocultar, pois o normal é ter aí unha sociedade, non? Ficticia, interposta, silente, para que figuren outros, non figurar ti oficialmente, pero estar facendo con ela unha serie de operacións en unión técnica de empresas para contratar obra pública que estaba presuntamente amañada de maneira previa a cambio de mordidas do 2%. Eses cupos dos que falaba Aldama, o cupo navarro era para Santos Cerdán, e enfadouse cando soubo que Ábalos e Coldo estaban facendo das súas costas e non informaban e querían sacar outras cantidades. É dicir, aí hubo tamén enfrentamento entre eles. A min pareceme que en un Estado de Dereito a cadea provisional non é unha pena anticipada. Isto ten que quedar clarísimo. Simpaticemos políticamente, ideolóxicamente, non. É dicir, aquí non hai discusión. Entón, o xuiz xa dixo claro no seu primer auto que era para protexela das probas que tiñan en riba da mesa ata o seu análisis e que unha vez que estiveran preservadas, este señor ia sair de prisión provisional e que tamén o facían porque era, digamos, o máis responsable dentro desa organización criminal da que califica o Supremo, inicialmente a Audiencia Nacional, a esa estructura, a esa trama creada dentro do Partido Socialista. Agora mesmo hai unha peza separada na Audiencia Nacional que está a investigar a presunta financiación ilegal. É dicir, do Supremo xa non vamos a sacar máis, salvo que xurda algunha cuestión interesante que traslade o xuiz Leopoldo Puente ao seu compañeiro na Audiencia Nacional para que teña esa información, non? E traballar todos coa mesma información, pero aí hai unha peza separada. Hai moito máis detrás de Santos Cerdán, das comisións e da financiación ilegal, que creo que é o que ten preocupado o Partido Socialista. Entre eles, primeiro, ese recoñecemento do ex-xerente que dixo que sacaban máis dun millón de euros mensual en efectivo do banco para facer pagos, algo que ninguén entende, salvo que queiras maquillar outras cousas. E segundo, o tema de Bancal de Rosas, esa empresa, entidade que se conformou para financiar as primarias do Partido Socialista de Pedro Sánchez e apoialo como candidato. Aí houbo xa lea no seu intre, hai moitos mortos no camiño de Pedro Sánchez chegando de novo á Secretaría Xeral do Socialismo. Creo que están agardándose un momento para falar o que falan moitas veces fora de cámara ou o que comentan nos pasillos, que era unha financiación extraña, fora do habitual, que se recoñeceu, ademais, en sede da Comisión de Investigación do SEADO, e que a propia presidenta do Tribunal de Contas, nomeada polo Partido Socialista, dixo que era, cando menos,
alegal non se quiso mollar, pero legal tampouco era alegal en todo E logo caso. temos ese escrito da Fiscalía Anticorrupción, que antes non me sabía a palabra, que pide 24 horas de cárcere para Ábalos, 19 para Coldo, pero Ábalos dixo no seu tempo, porque isto solo polo caso Máscaras, dixo no seu tempo que isto era o chocolate do loro. Isto o que augura é que poden pasar unha longuísima tempada no cárcere. Sí, bueno, polo que pide Anticorrupción, sí, e veremos que fai Ábalos os próximos pasos que dá. Ábalos sigue tendo acta de deputado. E non a solta, Non a solta, bueno, eu non sei se... parece que non a quere soltar, e de feito por eso tivo discrepancias co seu abogado que o votou, que lle recomendaba dar este paso, pero, bueno, estamos a martes, eu entendo que se a solta antes da vistilla, pois o caso pasaría a Audiencia Nacional, que sería o xoves. Polo menos desa vistilla eu creo que se libraría. Bueno, a marche deso, eu creo que o informe da UCO é demoledor, queda completamente toda a trama ben apuntalada. O consuelo que pode ter o goberno Partido Socialista neste momento, que tamén parece que está bastante perimetrado o asunto, non? E sobre todo o que era, se volvemos tamén ao pelotazo das mascarillas por esas imputacións, o sea, esas penas que pide Anticorrupción, no seu momento pois intentouse vincular a Armengol, expresidenta en Baleares, e o ministro Torres, expresidente en Canarias. Parece que esas vinculacións non son así, sen a propia UCO tamén, e que a cuestión está bastante perimetrada. As ameazas que poidan facer, eu si vexo así, eu si tamén creo que unha cabeza de cabalo non encima da cama, esta filtración de Coldo sobre... Pero bueno, pero son casquería política, quero decir, se tú non podes vincular como participantes da trama. De feito, na UCO sí que se fala de mordidas, pero non se fala tampouco de amaños de contratos. Na contratación pública non parece que haxa algo que fallase, non? Co cal, bueno, pois sí, pode haber ameazas deste tipo de cuestións, de reunicheste con tal, con cual, lóxicamente un secretario de organización ten moita información, pero eu creo que non vai a máis alá do dano político non xudicial. E polo que decía María, simplemente por contextualizar a cuestión de Bancal de Rosa, estamos falando dunha época, pasáballe moito a Podemos, seguramente saber a Paula tamén, non? A cuestión do que lle chamaban os microcréditos, o crowdfunding, era unha forma de financiación directa, pois como se hoxe en día facemos un Bizum, non? Pois, bueno, pois eu financiote a través dun Bizum. Para unhas primarias... Unha aplicación... Sí, as campañas electorales tamén se financiaban así. Era un novo mecanismo que xurdiu, bueno, pois como xurdiu... O problema é que todos tiñan acceso a ese mecanismo e non todos o empregaron, quero dicir que só algúns se beneficiaron e aí houve investigacións e sospeitas. Sí, os novos partidos, PSOE non era un novo partido, Podemos podía selo, PSOE non era un novo partido. Os novos partidos sí o utilizaban, digo, Sánchez copiou ese mecanismo. Este luns, onte, comparecía na Comisión do Seado o delegado para o Partido Socialista e dicía, recoñecía que había unha serie de donacións efectivamente pequenas, sobre 50 euros, que poderíamos entender como ese crowdfunding, non? De apoio de simpatizantes. Pero que o problema é que declarou tamén que as donacións por debaixo dos 3.000 euros, é dicir, 2.999, non se declararon. Entón, eso xa non é un crowdfunding dun apoio pequeno dunha persoa que quere que chegue o seu candidato con 50 euros, 30, 100, que eso non van a ningún lado, non? Estamos a falar de donacións nas que non hai un rexistro de donantes, nas que, entón, claro, que isto, que o Partido Socialista é un dos perseguidores máximos do emprego do diñeiro en efectivo, dos cartos en efectivo, que non declarase estas doacións, e que os propios, insisto, rivais de Pedro Sánchez nesas primarias tiveran posto eles, non ninguén máis, non agora a xustiza, non os xornalistas, senón naquel intre xa, e agora reiteran, que había cousas estranas e que esa financiación tan solvente para un candidato que non tiña aparentemente o apoio do partido dun punto de partida como outros que si comparecían, pareceulles extraño. Entón, se lles parece a eles, pois, bastante sospeitoso que os propios compañeiros tiveran esas sospeitas. Estamos con un gobierno que no habíamos visto nunca antes, que tenía uno de sus hombres claves, nada menos que el ministro de Transportes, en su casa oficial,
en el despacho suyo de allí de esa casa, en el armario detrás, había cajones llenos de billetes. Vamos, en la vida habíamos visto eso, nunca. Porque tenía que, si era dinero limpio, si era dinero declarable, porque los tenía metidos en cajas, en fajos de billetes, que, vamos, escenas como esas las hemos visto en las películas de gángsters, nada más. Sí. Nunca la habíamos visto en España. Y luego, siguiendo esa historia, hemos visto cómo se repartían sobres, que efectivamente de gastos pues de dietas, que le das... que eso ha ocurrido hasta hace muy poco tiempo, se daba efectivamente con sobres. Yo he recibido de taxis y de eso, de cosas de trabajo, que ahora ya no se hace, ahora todo por transferencia. Pero si efectivamente era todo tan normal, ¿por qué no han dado la lista de las personas que lo recibían y los tickets que estaban utilizando? Hombre, eso huele mal, lo mires como lo mires. Lo mires como lo mires, porque si eso efectivamente está todo perfectamente claro, perfectamente regular, perfectamente lícito, ¿qué trabajo hay en dar esos cuadros de, vamos a ver, fulanito de tal le hemos dado esta cantidad de dinero porque una comida que ha hecho, ha tenido que hacer un viaje no sé dónde, aquí están los tickets. Es como se lleva una empresa. O problema é que non hai correspondencia entre moitos tickets e moitas desas causas. Y luego, ¿por qué sí. el ministro de Transportes tiene que guardar en su casa oficial cajas llenas de fajos de billetes de 50 y de 100 euros? Eso es, yo no lo he visto en ningún país del mundo. Imagino que pasarán en estos países tercermundistas en que no hay ni jueces, ¿no? Pero en España, que somos un país supuestamente serio, o lo era por lo menos hasta ahora, es que no se puede tolerar. É inadmisible, dende logo, e logo quero fondar tamén noutro asunto dese informe da UCO na relación de Santos Cerdán co PNV, dende logo unha relación non moi transparente, os dous implicados, tanto o Goberno como o PNV, apresuráronse a desmentir calquer tipo de relación, pero chamou a atención o voceiro parlamentario do PNV, sorprendeu cunhas declaracións nas que asegurou nas últimas horas que se fora Sánchez iría pensando en como e cando convocar eleccións. Paula, hai un xiro, un cambio de rumbo? Bueno, para min esta declaración é a que pode resultar máis perigosa pro goberno neste momento. Non as de Coldo, nin o que poida dicir Santos Cerdán. Creo que ese feito de Aitor Esteban sinalándolle o camiño a Pedro Sánchez é moi preocupante pro PSOE. Hai que lembrar que o PNV aprobou uns orzamentos en 2018 e unha semana ou 2 semanas despois estaba votando a Mariano Rajoy do Goberno e apoiando a moción de censura para que Sánchez fora investido presidente. Entón, coido que isto é o máis perigoso. A relación que teña o PNV coa trama terá que investigar a xustiza, todos a negaron. Sí. É certo que é pois, esta cousa extraña, non? De que insistía moito Santos Cerdán en que se mantiveran certos altos cargos e que se nomearan certas persoas pro PNV, pero bueno, todo o mundo aí negou que houbera calquera relación precisamente con esta bueno, pois coa moción de censura. Pero falando de Ábalos, eu tamén quería apuntar unha cousiña que hoxe, se non fora pola gravidade do asunto, a min resultaríame de risa estas preguntas que presentou onte un Ábalos que, por certo, leva sen traballar pois dende que saiu do Grupo Socialista. Estas preguntas que presentou contra o goberno ou cuestionando amaños e supostas dietas de Óscar Puente. Para que saiba a audiencia, o exministro Ábalos onte por primeira vez en moito tempo presentou dúas preguntas, unha delas, por certo, a Tin e a Vigo. Sí, bueno, eso, preguntas escritas ao goberno, efectivamente unha sobre o narcotráfico, unha operación de narcotráfico en Vigo, e a outra, pois, polo Porto de Valencia cuestionando a Óscar Puente. Entón, non sei como tomarán no goberno, pero dende logo non sei se non será unha despedida da súa labor no Congreso. Fixadevos. Esa mañana tiene que comparecer. É unha vez que no caso de que se revisen as cautelares e se decida esa prisión preventiva, el non ten xa ningunha vantaxe de ser deputado. Bueno, que poida pasar no futuro, pero se no futuro quedara exonerado de algo, pero realmente no momento no que ingrese en prisión, el queda suspendido dos seus dereitos e deberes e, polo tanto, deixa de cobrar o salario. Así que
hai esa posibilidade de que deixe acta e o caso volva a Audiencia Nacional únicamente para gañar tempo, claro. Quería avanzar noutro tema, porque queda unos pouco tempo e hai polo menos dúas cousas que me gustaría tocar. O mismo día que Santos Cerdán poñía un pé na rúa, Pedro Sánchez achegábase a Extremadura a apoiar o seu candidato, o candidato imputado a Miguel Ángel Gallardo, e dixo isto no mitin. Que personalmente lo he pasado mal, no por mí, por mi familia, por mis hijos, también por David, un gran profesional que vino a desarrollar su talento, a generar riqueza musical y que tuvo que marcharse por la presión de la ultraderecha. Bueno, David é o irmán do presidente, tamén é imputado, e que tivo que marcharse de Extremadura pola ultradereita. Foi unha boa decisión, María, nomear o irmán do presidente ou un erro garrafal? Bueno, alguén da candidatura pensou que era unha boa idea, non? Falar deste músico clandestino que vivía nun sitio onde non vivía, que compraba no supermercado para disimular a súa residencia fiscal, que o presidente todavía non confirmou por que vivía en Moncloa, que gastos se lle cubriron máis aló da visita de cortesía que poida ter un irmán co seu irmán que é presidente do goberno unha fin de semana, que ninguén tivera posto ningún problema, non? Por isto, pero, home, que se presente un señor que en fraude de lei, condeado por un tribunal de xustiza, declarado como fraude de lei, tratou de aforarse para non ser xulgado pola instancia correspondente a cargo de 5 compañeiros dimitidos para que el puidera disfrutar deste privilexio e con elo arrastrar o irmán do presidente do goberno, que están os dous procesados, que vai concorrer procesado a unha lea electoral precisamente por tratar dun caso de nepotismo ou de enchufismo, como queramos chamalo, non? Porque o irmán do presidente do goberno tivo un trato de favor presuntamente para adquirir unha plaza que se fora tan bo músico, tivera cadado polos seus propios méritos, non? Non era necesario prepararlle esa praza. A min, insisto, esa persoa, ese xefe de campaña, ese asesor que pensou que era unha boa idea mencionar o irmán de Pedro Sánchez neste mitin, siga o fronte desa campaña, se fora Gallardo non sei se tería o inimigo en casa. É que resulta un pouco kamikaze todo o que pasa en Extremadura, non? É pouco estético. ¿Cómo puede sacarlo en un mitin electoral con el presidente de gobierno al lado? Non sei cal foi a cara de Pedro Sánchez. No, pero claro, es recordarnos a todos, incluido al presidente de gobierno, el papelón de su hermano, que tampoco debe tener muchas luces, cuando va ante el juez y le pregunta, ¿usted dónde trabaja? Y dice, no sé. ¿Y usted dónde vive? No sé. ¿Pero dónde tiene el despacho? Y pone cara de bobo. Claro, es que tú hablas de nepotismo. Incluso para que te dé un puesto de trabajo un hermano, un primo, un suegro, hombre, hay que intentar disimular un poco más. Claro, claro, pero es que esto, acordaros, cómo nos reímos todos con aquellas declaraciones. Sí, a verdade é que quedou absolutamente retratado. Claro, le ha hecho un flaco favor Gallardo recordando ese episodio que era de película de chiste. Igual o que non ten moita altura é Gallardo, non? Pode ser, moi alto non é, bastante baixo, pero no, fora bromas, é o elefante na habitación desta campaña, lóxicamente, non? Eu creo que Guardiola adiantou as eleccións anticipadas, a excusa é Vox, pero creo que ela ve aí unha oportunidade, non? Unha debilidade extrema do seu principal rival, que, por certo, nas anteriores creo que ganou en votos, non? Non sei sin escaños, pero en votos creo que sí. Bueno, co cal ve unha oportunidade de revertir eso e como as propias enquisas están dicindo. Hasta que punto lle poderá sair ben? Home, outro contexto, outro momento mellor non vai encontrar de debilidade do PSOE en Extremadura despois de maiorías absolutas durante décadas que foi ali granxeándose. Pero eu creo que tamén unha absoluta de Guardiola vai estar moi complicada.
o Partido Socialista ali eu creo que ten un teito, porque conserva diputacións, grandes concellos tamén, etc. Co cal veremos como lle sae a xogada, porque, bueno, repetir un goberno de coalición con Vox, despois da terra queimada que ten feito con eles, non sei hasta que punto unha maioría absoluta eu creo que vai ser moi complexa, co cal, a ver como lle sae. Paula, atreverase o presidente do goberno a visitar máis veces Extremadura? Viralle ben? Dende logo, ten previstos ata 3 actos máis. Veremos se fai algún máis. Agardo que non sexan como os de Franco. Teño serias dúbidas. Dende logo, non creo que vai a Badaxoz, é unha cousa bastante rara, dende logo non ten que ser doado para el. Coido que a Federación Socialista Extremeña nunca estivo peor como agora. Non era doado, eu creo, sustituir a un candidato icónico como Fernández Vara. A Federación Socialista está en horas baixas, pero dende logo creo que probablemente esta era a peor opción e a peor maneira de facer pre-campaña e campaña. 50 días despois das eleccións vai ser xulgado este home co irmão do presidente e con 10 persoas máis. É certo que a xogada do adianto electoral podelle sair mal a Guardiola se Vox obtén mellores resultados e non sería unha boa nova para Feijóo, pero dende logo a esquerda non pode estar máis débil. É certo que neste caso, bueno, a esquerda do PSOE vai unida, pero tampouco parece que iso vai a tirar do voto, porque tiveron un bo resultado nas anteriores, unha excepción en prácticamente todo o territorio, e non parece que vayan ir a máis. Non, eu creo que o presidente non vai chegar aos 3 actos que ten previstos. Vale, verémolo nestas vindeiras semanas. Queda moi pouquiño de programa, pero quero que falemos doutro asunto, da barbarie, dun nome propio, Martiño Ramos. Martiño Ramos, condenado a 13 anos por abusar sádica e violentamente dunha alumna de 12 anos, ex líder de En Marea, profesor, fugado en Cuba e detido nas últimas horas, parece ademais que detido con toda tranquilidade. Quero pedirvos a vosa opinión sobre isto, saber se coñecíades deste caso previamente, como estades tomando, Pilar, por exemplo. Pues nos enteramos ayer o antes de ayer, yo creo, con horror. Yo ni sabía que existía este personaje infecto, vamos, yo no lo sabía, pero leí la información. Ha intentado buscar refugio primero en Brasil y luego en Cuba. Sabe perfectamente elegir los países porque no hay tratado de extradición, pero lo que a lo mejor no sabe es que cuando los dos países se ponen de acuerdo pueden perfectamente extraditarlo. Es decir, el hecho de que no haya tratado de extradición no significa que está prohibido extraditarlos. Parece que é cuestión de días xa, verdad? Claro, pero porque los cubanos han decidido que, claro, que no quieren tener tampoco esa mala imagen, bastante tienen de mala imagen con otras cuestiones, como para encima acoger a un personaje absolutamente bárbaro, como tú dices, inhumano, y que además depravado sexual y con una cría, ¿no? Y bueno, parece que los tribunales allí coinciden en que este hombre tiene que ir a cumplir la condena a su país con una extradición, aunque no haya tratado. No haya tratado no quiere decir que no puedan expulsarlo. Justo. María. Pois eu celebro esa detención que tivera sido localizado porque parece que todo era un plan concertado e que tivo algún tipo de soporte. Portugal, Brasil, Perú, Cuba definitivamente como destino final para tratar de perder o rastro en todos eses puntos intermedios. Sorpréndeme, como sempre, en este tipo de casos, a dobre vara de medir de certos grupos políticos que se declaran feministas. Este señor militou en Esquerda Unida, despois foi fundador de En Marea, moi preto de Yolanda Díaz en Galicia, cando comenzou Yolanda na súa incursión política nas que as confluencias que eran derivadas do fenómeno Podemos, do movimento Podemos, e todavía non escoitei nada ao respecto da vicepresidenta do goberno cando estamos a falar dun pederasta, dun violador que durante moito tempo abusou dunha cativa de 12 anos, nada menos. Estamos a falar dun delito moi grave e eu penso que debería voltar a España canto antes e cumplir aquí cadea os 13 anos que ten impostos por un tribunal de xustiza. E igual algún máis pola fuga, non? Sí, eu era completamente impactado cando vin a
a noticia, fixen información local ali en Ourense, cando bien dixen, esta persoa soname, non? Era unha persoa, non a coñecín na súa etapa política, pero si na etapa máis de activismo veciñal e de movementos sociais ali na cidade. Non coñecía nin sequera o proceso este que tivera, pero o primeiro que me preguntei é como non houve unha retirada de pasaporte, porque isto xa era o último recurso, creo, de casación ao Supremo, quero decir, xa era unha condena prácticamente en firme, recurrida, abrallado precisamente por eso, non? Porque tuvese esa liberdade de movimento e poder fugarse, non? Paula. Sí, unha persoa que sabe elixir países, pero non sabe facer unha conta privada de Instagram, porque o que sorprende de todo isto é que el non se escondía de nada, ia a todos os actos culturais, se rodeaba de mulleres moi novas, pola van adiante. Entón, bueno, eu creo que cumpra a condena é o que se pode desexarlle a un depredador sexual destas características e, polo tanto, pois a detención é unha boa nova. Dame magua que rematemos con este mal sabor de boca, pero, bueno, o importante que este aquí nas vindeiras horas, nos vindeiros días, e que cumpla condena. Despídome de todas vos e de todos vos tamén por aquí. Moitísimas grazas aos 4 e moitísimas grazas a todos vostedes. Xa saben, isto é Conexión Galicia, son María Cheda e vémonos todos os martes.